castelo ou monte? Nós aquí chamamos a torre. A torre. Sí, chamamos a torre. Non o sabíamos. Sí, desde aquí ao lado. Ao lado do camiño. A torre. Interesante, Chamamos a xa. torre sempre. Eu que chamamos a torre. O nome é interesante, xa fala torre, fala dunha fortificación ou algo máis. Vou a falar así de xeito moi básico, sabemos máis outros menos deste asunto. Nos vamos a ir ao lado. A torre, que que temos diante, se mirades ahora diante, vemos unha forma casi de pirámide, verdad? Vedes que hai como dous muralliñas, dúas liñas así. Desde aquí, como se ve, isto é moi curioso, desde aquí se ve moi ben o castro, a torre, pero sin embargo é menos espectacular que velo desde ali abaixo, que veremos logo. Cando nos vayamos vamos voltar por alá. E vamos a velo desde abaixo e xa veredes moito mellor as murallas, non? Creo que son eso. Un castro, en principio, de lo que falaremos, unha aldea da Idade do Ferro. Estas aldeas da Idade do Ferro en Galicia existen máis ou menos do século VIII antes de Cristo hasta finais do primeiro despois de Cristo, grosso modo, vale? E ao longo de todo ese tempo hai cambios. Hai cambios ao longo do tempo en como son esas aldeas, mas tamén hai cambios no espacio como son esas aldeas. Non é igual un castro de aquí que un castro de Ourense ou que un castro das Rías Baixas, vale? E ademais dentro do que son os castros, as aldeas fortificadas da Idade do Ferro, hai variedade. E de feito hoxe vamos a ver un caso tirando excepcional que este o da torre, e logo vamos ver un caso moito máis normal, vamos a decir, utilizando a palabra normal con toda a precaución, que é o castro de Duio. Pois este poboado que temos aquí fortificado, ainda que non o parece agora, o que era originalmente era, tendes que imaginar, dúas liñas de muralla de pedra, e agora están cubertas de toxo de herbe, parece que non eran de pedra, pero eran dúas liñas de muralla de pedra. Logo veremos como ainda se ve alguna das pedriñas que quedou da muralla, que serían ao mellor 2-3 metros máis altas do que vemos agora, e detrás deso estaría o poboado. Un poboado como a escala, un pouco como Baroña. A Baroña o conocemos todos, como é. Aquí había unha cousa parecida. Isto é distinto a Baroña, de entrada, porque ainda non excavamos, non sabemos moito dentro. De entrada un pouco distinto a Baroña, pero vos pode servir Baroña como referencia mental, para que temos unha idea, vale? Todas as aldeas que conocemos, ou o 99,9% dos asentamentos que coñecemos en Galicia a Idade do Ferro, son así. As vilas eran todas fortificadas, as aldeas, vale? É a única forma de vida que conocían. Logo se pode empezar a discutir de si son algo máis que aldeas a veces, ou algo menos que aldeas. Este sitio é o que os arqueólogos chamamos un tipo de castro marítimo, que, bueno, está claro, porque está no mar, pero cuidado, non só está cerca do mar, sino que está encima do mar, digamos, está nun cantil, como é Baroña, ou como outros castros como este que hai no norte de Galicia. É interesante, en este caso, que é un emplazamento un tanto extremo. Extremo no sentido de que, se vos fijades, inda que o mar é moi útil para defender o poboado, porque hai uns cantís para outro lado que xa os veredes impresionantes, sin embargo, o emplazamento dificultou a vida desta xente, por decirlo así. É moi difícil baixar a mariscar, bueno, ou polo menos máis difícil que vivindo ao lado da praia, como no caso de Baroña, volvemos a collelo de referencia, é moi difícil, ou perigoso, e ao mesmo tempo estas terras nas que estamos agora, todo este suelo, temos tamén un compañero biólogo que pode estar de acordo ou non, xa nos comentará como este suelo en concreto, si é que hai datos ao redor desto, porque eu non o conozo polo momento, son suelos, digamos, aptos para un cultivo extensivo nada máis. Aquí non podes facer unha agricultura intensiva, tanto pola influencia do mar, supoño, como o suelo é finiño, digamos, non moi espeso e bastante lixeiro, non? Entón, no caso que veremos logo, no castro de Duio, veremos como está asociado a suelos moito máis agrícolas, máis fértiles. Entón, o interesante de entrada de Castromiñán, perdón, a torre, é que está nun emprazamento un tanto extremo, nun emprazamento que ten que obedecer a algo máis que a ser un bo sitio para vivir, nada máis. É un bo sitio para defenderse, sí, pero non é o mellor sitio para vivir, tendo en conta as posibilidades que ofrece desde o punto de vista agrícola o entorno inmediato. E o mar está aí, pero ao mesmo tempo está ali abaixo, tamén é importante. Non teño que decir que este é o castro do fin do mundo, porque é o castro que está máis occidental de toda a Europa continental. Isto tamén é unha historia, unha idea moi bonita e moi potente. Si o Cabo Fisterra está ali, este é a Fisterra dos castros de Europa, da Europa continental. É o último castro de Europa. Que sepamos. Non, de Europa continental penso que é o último, Non sei se os de Muxía estarán de acordo.
Collendo o mapa, Chegaron os problemas. Hai un castelo, hai un Castelo. castelo que está máis longe que o que está nesa illa que está na punta de Touriñán. Ah, Pero un castelo, non un castelo. é máis moderno, Aí vale, sí. non é un poboado de Cambia que nos 100 anos, 50 cambian así. Entonces, permíteme logo Permíteme logo segundo. Hai tamén a denominación no mar, cabanas, que tamén algún autor fai referencia a que debe ser un posible castro. Bueno, de momento te Pero bueno, pero máis occidental aínda é Touriñán, a nave con moi poucos eventos, terra que daría terceiro no ranking dentro deste. O Arnado está dentro. Bueno, pero hai castros aí. Pero hai castros. Sí, pero entonces este creo que sí que podría ser. Estamos falando do Castro non do sitio, o sea, Habería que facelo terra máis para aí ese parecido. eu podo falar do que das evidencias, non do que podemos supoñer, vale? Pero esa idea é moi bonita e moi potente. Ao mellor ten que ver o feito de que estea aquí mirando ao mar, ao fin do mundo, digamos, coas razóns polas que viñeron a vivir aquí. Igual que nós facemos cousas polo que nos di a lóxica, a razón, tamén outras cousas as facemos por cousas que non son lóxicas, que teñen que ver con outras cousas lóxicas, como son o mundo da religiosidade, o mundo das crenzas, etc. Probablemente, ou posiblemente, isto tivera que ver con que estas xentes viñeran a vivir aquí. Porque, de feito, para vivir cómodo non é o mellor sitio. A gandería. A gandería. Sí, claro, pero sobre todo vivían de agricultura. Aquí muitas veces aquí se llevaban as vacas antiguamente para... E tiñan gando, eso o sabemos, tiñan cabras, tiñan ovellas, tiñan... Durante moitos anos e Claro. hasta moi pouco tempo. Claro, cuidado, esta xente, ainda que viviu hai máis de 2000 anos, tiña unha agricultura, unha gandería moi desenvolvida, traballaban desde trigo, centeo, cebada, coles, fabas, tiñan un pouco que sería a agricultura tradicional galega, casi sacando, pues claro, patacas, millo, cousas de América, non? A gandeiría tamén a traballaban moito, pero claro, estaban de agricultura. Entonces, en ese sentido, sería moito mellor Duio, por exemplo, que este lugar. Este lugar pode que haya algo alrededor del que sea máis que a lóxica pura. Pero de momento estamos movendo no terreno das hipótesis. Vale. En todo caso, por certo, un castro grande, non é un castro pequeniño. Non aparece, pero cando entras en él, empezas a andalo, anda polas 3 hectáreas de extensión, incluindo o último foso. Vale. É moito máis habitual en Galicia que este tipo de poboados anden pola hectárea, menos de hectárea. Logo hai excepcións. Podes ir a Santa Tegra, que poderían vivir ao redor de 7000 personas ali, no seu día. Son excepcións. De feito, xa máis que castros son cidades, son o que chamamos ópticas. Pero isto é un castro dentro do promedio bastante. Isto, bueno, destacable. A organización sería de entrada, porque ainda non o escavamos, ni fixemos prospeccións xeofísicas en el nin nada, máis que o que podemos ver. A organización é moi sinxela, aparentemente. Temos un primeiro foxo que está diante de nós, é o primeiro que hai, que está bastante colmatado. Por certo, cando vallades un castro e vexades un foso, tende presente que non é un foso como o que vedes agora. Na meirande case dos casos estaba escavado hasta na rocha, hasta baixo de todo, e ás veces documentamos incluso que os fosos acaban en formas así, de V, pero deste tamaño, para que literalmente non podes nin poñer o pé abaixo. Non serán fosos realmente inexpugnables. Estes poboados eran inexpugnables, prácticamente. Hasta que chega un romano xa co seu material de asedio e cambia o conto, non? Sí, baixa bastante por aí, o sea, temos un primeiro foso, temos ese primeiro parapeto que en realidad era unha muralla, creemos, porque salen as pedras en superficie, vense moi ben. Logo habería probablemente un segundo foso detrás, outra muralla e xa o grosso do poboado detrás. Un sitio que sabedes que está exposto ao vento, está exposto ao frío e tal, pero que ten as súas ventajas, como xa viste con e do mar. O mar que, por certo, é unha cultura celta, bueno, toda a cultura europea desde o mar é o lugar ao que van, o lugar de encontro entre mortos, o lugar ao que van as almas dos mortos cando morre, quero dicir, aquí hai pode haber unha simboloxía. E así sería basicamente este poboado. Ainda non sabemos, por certo, que podría estar, podría estar menos onde vai o camiño ali á esquerda, pegadito, porque o que nos parapetos non hai grandes interrupcións. Aquela que dá paso ali pode que fora moderno. Pois sí, o rapaz acordo que era bastante máis forte, porque a xente ia traballando, ben apañaba o lume, foi sin chele, agora son máis aquel forte. E antes chegaba a chumita de no aquel... Temos fotos do ano 46, fotos aéreas que fixeron os americanos que se ven moito máis, o que confirma o que dices. Non, o acordo do rapaz, era máis forte, cando viñamos ca vacas, viñamos xogar por aí e xogábase... Pero iso é algo moi bo.
porque así está conservado. Ao lado da cousa. Eso é Foi moi conservando... claro. Todas as cousiñas tamén chaman a atención que son moi interesantes sobre este lugar. Unha, o nome. Fixadevos, a aldea chamase Castro Miñán. E o castro, que sabemos que isto polo menos ten a pinta dun castro, xa non se chama castro, se chama torre, Non chamamos e este é o Monte do Castelo. Monte Castelo, sí. Monte Castelo. É dicir, temos dous topónimos que nos están falando de algo que non sabemos se despois se vai a poder constatar arqueolóxicamente, que pode que este castro en algún momento mudara e fose algún tipo de atalaya ou posición medieval. Por que o sabemos? Porque os galegos as cousas se chaman exactamente de forma moi precisa polo seu nome. Cando unha cousa é un castro, Pero se esa cousa, despois de ser castro, ten outra ocupación, pasa a coller o nome na seguinte cousa. Se tes un castro e despois lle faz unha capela, pasa a ser un monte da capela. Ainda que sigue estando castro. Pero ten o nome da última cousa que se fixo nel. Co cual nos pode estar indicando que este lugar pudo ser utilizado na Idade Media por haber unha torre, por haber un castelo, por ser utilizado mellor no control marítimo, contra os piratas, ese tipo de cousas, pero non o sabemos. É dicir, pero o curioso e o bonito deste lugar é que o nome quedou fosilizado na aldea. A aldea guardou o nome vello e o castro quedou co nome novo. Entonces veremos despois si arqueolóxicamente eso que vemos a toponimia si se constata ou non, que non o sabemos. Si hai niveles medievais sería fantástico porque non hai tantos casos de castros en Galicia que foron reutilizados na Idade Media e que foron utilizados aquí. Si fixeron aquí un castelo, claramente tiña que ver co mundo do mar. Co mundo do mar e co mundo posiblemente dos piratas, dos vikingos, dos sarracenos, dos piratas que houve aquí. Iso unha. E dúas, en Fisterra temos a sorte de o pobo máis antigo de Galicia que se conoce polas fontes clásicas, polas fontes gregas e romanas, o pobo máis antigo de Galicia é o pobo que vivía aquí. Se chamaban os nerios, e a primeira vez que se fala deles é un poema que é unha especie de itinerario marítimo que se chama A Hora Marítima, que transcribiu un señor que se chamado Rufo Festo Avieno. Nese texto do século VI a.C., se fala da xente que vive ao redor dun cabo que apunta cara ao sur. Que é o único cabo que hai en toda a costa que apunta cara ao sur, e se fala do pobo dos nerios. É dicir, nerios é unha palabra que os lingüistas saben de onde procede. É unha palabra que explica que a xente daqui non tiña abuela. É dicir, porque di que son os fortes, os poderosos. Somos. Aí estamos. Podíamos chegar. Aí estamos. Pois se sabe, é unha palabra indoeuropea que se conoce o de ner, esa terminoloxía, e todos os povos da época, os povos celtas que vivían no Atlántico, tiñan nombres así sen abuela, todos eran os bravos, os valientes, os poderosos, os ricos, todos eran así. Pero este é un dos primeiros povos antigos de Galicia, da bella Galicia, que conocemos. E ademais sabemos cousas que van a ser moi interesantes e será interesante constatalas ca realidade arqueolóxica. Por exemplo, falaban de que eran grandes navegantes e grandes comerciantes, que non lles importaba meterse ao mar, cruzaban este mar con barcas de coiro. E eso non sona tan descabellado. En Irlanda ainda se utilizaron as barcas de coiro hasta mediados do século XX. E levaban dentro vacas, cando levábanos a pastar as illas e iban levando as vacas en barcas de coiro. O sea, cando falamos dunha barca de coiro non estamos falando dun invento precario ou algo así, era unha técnica moi sofisticada. Entonces nos falan de que eran grandes mariñeiros que se botaban ao mar, que comerciaban e que se movían todo alrededor deste espacio. Entonces, unha das cousas que pola tarde se explicará que interesa a nivel de investigación é verificar se esta xente tiña contactos comerciais, por exemplo, co mundo mediterráneo, etcétera, etcétera. Sí, en ese sentido, bueno, ben sabedes que para pescar merluza hai que botarse ao mar, non se pode pescar desde aquí. Nos castros marítimos como este aparecen restos de espiñas de merluza. O sea, eso, habería máis daquela, o mellor se botaba un pouco máis a costa, merluza, pero en todo caso xa é un indicador claro de que esta xente se tiña relacións. E logo insistir un pouco no tema do mar. Hoxe nos desplazamos por autopistas, non? Vamos en avión, en tren, así como basicamente nos desplazamos polo mundo. Pero no mundo antigo, a forma máis difícil de desplazarse era por terra. Sobre todo porque, bueno, é máis lento, pero sobre todo porque non había seguridade xurídica. Ti fora do teu pobo non eras ninguén, te podían matar, por decirlo así. Non había un dereito universal. Entonces, o xeito de desplazarse e de comerciar máis importante, con diferencia, era o mar.
E tanto é así que en Galicia constatamos como os castros, vamos decir, máis non evolucionados, pero sí con máis influencias exteriores, máis dinámicos, as culturas de Idade do Ferro máis dinámicas en Galicia están case que sempre na costa, arrimadas á costa, porque o mar era a autopista da época, por aquí pasaba todo o mundo. Entón a relevancia do mar era moito maior a nivel comercial da que é agora, casi era exclusiva. E de feito, chegan antes as influencias dos fenicios e dos cartaxineses aquí, das que chegan da meseta ao interior de Galicia, habendo moitísimos menos kilómetros, non? Entón, cando miramos ao mar, estamos pensando na idea do ferro e na antigüidade en general, e mesmo casi na Idade Media. Temos que velo non como un deserto ou un sitio perigoso, que, bueno, vos mellor que ninguén pensabedes que é perigoso, sino como realmente a autopista do pasado, a autopista no pasado. E hai a relevancia de sitios como este. Vos sabedes que cando empezas a estar, se ti queres ver a distancia unha embarcación, sobre todo unha embarcación a vela, canto máis alto estás, máis lonxe a ves. E según nos decían en Oia, en sitios, non en este sitio, pero en sitios, por exemplo, a 400 metros de altitude, ti podes ver unha embarcación, a mellor, a vela, da época, ao mellor unhos, tranquilamente, 10 horas antes de que chegue a costa. Esta chorrada é a diferencia no pasado entre a vida e a morte. A diferencia entre que os piratas te collan por sorpresa ou non. De que podas escapar coa familia ahogando e o que podas apañar ou non podas escapar. Sitios ao mellor como este. Non neste caso, porque isto é o ferro, pero alta e media estes sitios ás veces funcionan tamén como refugios, non? Entón hai que darlle importancia a estes lugares costeiros que teñen, non? E ver o mar como realmente o eixo do mundo, e non eso ao que estamos moitas veces de espaldas. Vos non tanto, porque desde cara ao mar, pero o resto do país tampouco. Bueno, nada, insistir bastante en que vexades esta xente do ferro non como unha pandilla de salvajes que andaban correndo diante dos lobos. Unha pregunta, porque estaba outra que moitas veces que Estremiñán é que se fixeron cas pedras do castro, é posible, non? Sí. A máis de Denli e de Castres, É posible, é normal, é o habitual. É habitual, porque estaban a mano, había que picar, era collelas e aquelas. De feito, os castros que mellor se conservan son aqueles que están un pouco perdidos no monte, en sitios onde que xa non mola vivir, entonces quedan aí as pedras, pero o resto están moi arrasados. Veredes que este ainda conserva as murallas, pero cando vayamos a Dullo estará bastante máis alterado todavía, non? É normal,